Mira, vamos ir as vaquiñas. Aquí non hai que cerrar, non? Hostia, se poñen solas, cuidado, Isto é unha maravilla, Jorge. Isto é unha maravilla. Isto é unha maravilla, nena. Ti xa non muxes? Estamos aquí entre homens e muximos nós. Nós tamén temos leite. A ver. Desinfétaslle as tetiñas. Sí. Sí. A ver. Aquí hai leite, carallo. Logo, ese non é verde. Ese é para sellar. Sellar os tetos. Vale. Xa. Quedalles como aberto a teta, non? Ou que? Xa. É para que non lle vayan as moscas, como dixo Jorge? Sí. Ou para que lle vayan as Me fanlle ferida nas tetiñas. moscas. Fuera, creo. Aí que está arrancando a maquinaria, non? Aí está botando auga. No, que está mexando. Está botando auga, cala a boca. Ai, hostia. Hostia, me juega. É que escoitei aí unha máquina. Escoitei aí a máquina e pensei que era que estaba botando auga, estaba mexando a vaca, carallo. Está botando auga, Sí, Aquí hai película. Sí. Aí non, dá coces ou que? Non, ten tratamento. As que teñen o verde hai tratamento ou algo, non? Na pin. Sí. Para non mezclarlle... As que teñen amarillo non se muxe. Claro. Cantas tes agora? 80, 90? 88. Sin contar as pequenas ou? Todas, 88. Pois é o bo número, 88. É o saludo nazi, Heil Hitler, 88. Epa. Eso que é que está chupando, non xa? Que xa... Ai, xa é presión. Xa é vacío. Este é como as mulleres. Como as mulleres, a ver. A ver que non me la vas decir. Non ves? Limpa a tetiña. Hai que limpar de ben. Porque higiene. Porque se percate vos. Sí. No, a ver, estás... Joder, isto... Xa é outra cousa, neno. Buah, o tempo que aforras ti aquí, Mima. Xa veñen solas, xa se meten. Bueno, solas se iban antes tamén para muxir, non? Non iban así. Pero bueno, queren elas xa. Queren, home, xa, eles queren claro. Que? Ter medo. Pero chegaste tarde, con proceso xa perdeste. Que perdimos? Ir buscar. Ir buscalas, pero xa é segunda ronda esta, non? Claro. Claro, que seguro que E agora tetiña, aí vai. Entramos. O chismo automático do aquí ao estar. Sí. Poño e depois xa sale. Xa chupa, non? Sí. Carallo. A ver, é normal, que a Sí. ninguna muller lle gusta que ande na fiesta. Vai cajón, Dios. Bueno, algún ajusta, ¿sí? Pero así... No, así sacar yo leite así, cuidado, este é bravo. Así público, Dios, no. Non, sí, bueno, nós estamos aquí tres homes mirando e grabando e mentir. E o Tareu póñese máis nervioso Isto tamén. antes non podía ser, tamén. Que o Tareu saben que non me conocen. Pero bueno, despois non se pode volver máis. Sí, que cabrón. A ver can Jana. Jana Jorge. Jana che Jorgiño. Aí vai o leitiño, que ben. Que pasada, é daquela o leite que vai pa aló, daquela. E isto que é a presión? O leite vai pola dinós. Pola dinós. E aquí, Esa é a unidade final. a unidade final. E da unidade final baixa só por aquí. Baixa. Isto é auga, non? Sanitario, que é? Que hai? É aire. E o pitillo, cuidado, O pitillo deixa o tanque e fumo despois. E vai pro dinós, vai para o... e vai direito ao tanque.
Vai para ali para o tanque, non? Que está che gustando, E aquí está, xa cheira a leite aquí, mira, ven por aquí. E aí está. Sí, señor. Vaya maquinarias. E cantas muxes sabes aquí, Juni? 12. Canto... Al final é tu antes de ver. Sí, porque te enliguei eu. E canto tarda por vaca? Que? 10 minutos? 15? No. Media hora? 3, 4 minutos. 3-4 minutos por vaca. 12 a vez, tens que facer que? 4 tandadas, ou por aí? 3, sí, 4. 4 tandadas. Sobran 3, 2. Está ben, Por mola, sí, señor. Que xa nota que non lle fluye o leite. Non recibe flujo aquí. Aquí vai un sensor. Sí, xa, sí. Mira aquela ten moito máis leite. Mira, esta foi a primeira, debe ter leite a mazo, non? Claro, pero aquí hai un sensor que detecta se está dando leite ou non. Sí. E xa corta o vacío e recolle. Mira como vai facer. A ver. Mas non terás que pinchala. Non. Venga, vamos puñer. Aí ainda está, carallo. Ainda está, empeza. Sí, señor. No, o sistema, cuidado. Isto vale unha pasta, pero isto é... Pero este o tempo é carto, joder. Que lle digo eu. Non Non vas ganar máis caro. sí. Xa. Non vas muxir máis. Non, sí. Pero tes calidad de vida. E mira, todo ben postiño, tío. Joder, está limpo, está ordenado, está... Sabes? Sí, no, eu estou, sí, non... Mira como esperan, están aí como están como Hamilton aí para salir, non sabes? Está a tortuga asomando, está Hamilton. Quinto Alonso. Hostia. Veña, chao. Ten vos cornos ese, é bonito. Ai, mi madre, que cabrón. A ver, cando parpadea? Non parpadeo? Sí. Eso é para desinfectarle, non? Non, para sellar. Para sellar o teto. Para sellar o teto. E queda así, non? Quedalle... Para que non vaya mosca, Está de puta madre. se deitan. Sí. Higiénicamente isto casi é... Sanitariamente casi é... Sí. O mellor que hai. Sí. O mellor que hai. Costa unha pasta tamén, esa. Sí. Costa pasta. É que Unha esta... garrafa daquelas anda sobre 200 euros. Me cago en Dios. E canto che dura? Unha semana? 20 días. 20 días. Aquí empezas a sumar e gastos por todos lados. Sí. A ver. A ver, vai a acabar. Sí, recolle solo, non? Isto que é un tubo? Aí vai. Veña, ala. Sellador e a volar. Mira como ven esta xa. Mira como ven outro. Outro que marchou. Vai a tetiña. Mira, outra. Epa! Espera, Alberto, no, esa non. Esa non é ten tratamento. Non, se ten que muxir o teto aparte. Ah, O teto que ten mal. ten un teto mal. Eso que lle muxes a man. Aquí bajo un puente. Vai un puente. Para poñer un teto solo. Todo o leite que dé Sí. a vaca. Sepáralo do... E daquela, o leite que dé, como está en tratamento, Dá tratamento. apártalo. Tíralo, Sí, compa. claro. Tíralo, vale. Bueno, tiro ou vai por... Ou vai ao mellor para os animales, ou para... Claro. que- Por nichos ou por casos. por- Non vale para vender. Claro. Non vale para vender. Se cadra vale para... Non estaría malo, ao mellor, non? Algo ten. Sí, Algo ten, sí, ten... Que antes, antiguamente, valía todo. Xa. Imagínate. Ás veces tiñas un catarro, tomabas un pouco de leite de unha casa por aí con un antibiótico de puta virgen, Xa. e xa se curaba. E con curábase leite. porque levaban medicina, carai. Oh. Sí. Me cago en Dios. Mira esa como xa quere entrar, mira como quere entrar esa. Xa queren entrar, xa se poñen de lado, mira, pla. Mira, aquela é de Montbelier, Cal é? Esta? Montbelier. Montbelier.
Que é a raza? Sí, aí vamos. Xa marchan. Adiós, amigas. Gracias polo leite. Ala, a dormir. Ainda comen. Ainda... Ahora voy a una costilleta. Sí, vas dar unha costilleta, vas. Ei. Vamos. E ahora entran. Vale, una venga. E ti daste cuenta ao final, hostia, unha non entrou, sí, non? Daste cuenta, non? Ten que cadrar as contas, claro. Aquí non hai... Tengo unas más bellas que hay. Esa é bella. Sí. Sí, atrás, notase, verdad? Pariu moitas veces, se cadra, non? Este va a ir a un McDonald's. Vai ao McDonald's. Sí. Que fan con elas? Un McDonald's. Ao McDonald's, sí. King, Burger King, cuarto de libra, non? Estou tentando falar Doble Whopper. por un KFC tamén, pero... Sí, el KFC é polo, na máis. Que cabrón. Aí vai. Xa están 6 aí, non? Señor. E aquí que falta? Ahora vai levar ese tal. Sí. Este é carallo, Ten leite este tamén, non? Ganou ya outra, Están de sobre 40. Sobre 40 litros. Xa debe estar acabando, non? Más ou menos. Cando non hai flujo aquí, Sí. cando detecta... Isto é unha válvula, como é? Joder. Como lle chaman, ó? Sabes como se dixo? Efecto Venturi, o Venturi fai. É Venturi, non? Sí. Creo que é por Venturi, eso. Solo falta esa daquela. Esta é a ganadora do Grand Prix. Ganou o Grand Prix. Hostia. Pero entrou a como lle chamache a raza esa? Montmelier. Xa marchou? Que? Cal é? Entrou?